Entón, eu entendería a Ourense como unha Smart City, unha cidade inteligente que se pensa e se regula a sí mesma para ver que demandas, que necesidades ten. O modelo perfecto a aplicar isto sería o Plan Xeral de Ordenación Municipal, non imposto, é dicir, unha cidade que está perdendo poboación, non lle poden decir técnicos que a necesidade de poboación nos próximos 15 anos será de 30.000 vivendas, non? Porque estamos perdendo poboación. Eso que leva, que os técnicos que están interesados, se sinto polo meu gremio, estamos interpelando a un plan, a un pexón, precisamente porque a nosa ferramenta de traballo, non? E entón eu faría unha Smart City, cidade inteligente neso, pero para min a cidade debe ser vivida. Entón, eu levaría o modelo da Slow City, unha cidade saudable, pero unha cidade saudable de verdade, non o que temos a día de hoxe. Cidade saudable non é que te bañes nunhas pozas. Unha cidade saudable é que o tren que te leva as pozas non bote fume, non? É dicir, unha cidade que se pensa dende o inicio, dende o urbanismo.